Ola, moi boas. Eu son Xan. E ti? Quen és? Que faz aquí? Eu son o teu neto, Xan. Por que lle berras así? Coñeces ese cativo? É o teu neto. E como non me dixeches que tiveras un fillo? Inchi, mirinchi, pijinchi, matinchi. Ai, que non me mates que aquí es corta. Eu simplemente non me mates que aquí es corta. Por favor. Sí, é que son un carteiro, mire. Suso Villaverde García, anda por aí que? Papá! Déixasme coller unha postal. Déxame coller unha postal. Mamá! Que pasou xa? Por que o avó xa non me conta historias? É que cada vez recorda menos. Por que perdemos a memoria cando somos vellos? Non se sabe. Pero debe ser moi duro ir esquecendo todo.